Unha das vellas demandas dos veciños de Vilalonga en Sanxenxo está máis preto de facerse realidade. Naturgy vai reformar a subestación que está situada en pleno centro da localidade. A actuación contempla a integración do parque na contorna e o soterramento das dúas liñas de alta tensión. Que por fin se vai encausular, se chama, non? Se vai encausular, o sea, non vai a estar visible, é como se fora soterrado, pero non soterrado nun edificio, pero máis importante son as dúas torretas de alta tensión que cruzan toda esta zona deste núcleo de Vilalonga que van a desaparecer, que se van a soterrar. A compañía eléctrica investirá máis de 3 millóns de euros na integración da subestación e no soterramento desas liñas de alta tensión. Esta es una de las inversiones más importantes que tenemos para los próximos años en la provincia, que como explicaba el alcalde consiste en blindar, ¿no?, en meter en un edificio, para que nos entendamos, el parque de 66.000 de la subestación de Vilalonga. O anuncio chega un ano despois de que Naturgy cedese ao Concello por 99 anos unha parcela xa sen uso, onde se instalou unha marquesiña e se crearon 10 plazas de estacionamento. Ya el año pasado hicimos una primera fase donde cedimos al Concello toda esta parcela, ¿no?, que ya está habilitada, porque bueno, entendíamos que ya no era necesaria para la distribución eléctrica, y en nuestro compromiso con integrar nuestras instalaciones en el entorno y en el medio ambiente, pues hizo esa cesión. A instalación da nova estructura sobre a subestación será compatible con futuras reformas que poida precisar. A nova instalación contará ademais con tecnoloxías de telecontrol e sensorización para mellorar os tempos de resposta en caso de emerxencia.